Ben, eu estuve moi atenta ao discurso do señor Puy a ver se me convencía. Dixe, lle vou prestar atención a ver se me convence en esta escala do IRPF. Pois non o conseguiu. Sigue parecéndome inxusta. Porque non compensa, non é proporcional as retencións que se fan en función das ganancias. Non o é. Non é o mismo 300 euros para quen gana 100.000 que 25 euros para o que gana 1.000. É dicir, as proporcións non son as mismas nin o daño que lle causa. Polo tanto, si estou de acordo con facela progresiva, pero si creo que debe haber máis tramos que as retencións deben de ir en función dos ingresos. Polo tanto, eu vou apoyar todas as iniciativas da oposición que van en camiño de aumentar esa progresividade e facela máis xusta. E decía o señor Puy, ademais, que demostra este proxecto de lei e os orzamentos que se pode facer máis con menos. Hasta lle vou a dar a razón. Mire, xa non vou nin a discutilo. Pero se poden facer máis con menos, canto farían con máis? E este problema, este país ten problemas como para ter que facer moito máis e, polo tanto, necesitar máis. O que me parece tremendo é que o goberno diga facemos máis con menos e que o que facemos nos chega. E a que non lle chegue, alá a súa vida que se apañe. Ese é o discurso do Partido Popular. Por eso creo que é un erro esta rebaixa de impostos nun momento con tantas emerxencias sociais e con tanta precariedade económica. O mismo digo do imposto de sucesións e doacións. Tamén apoyarei as emendas que van neste sentido de marcar límites atacando, pode ser, unha axuda a persoas que non poden asumir pois unha sucesión ou cando hai un exceso aí xa, bueno, pois de ganancias sin sentido. Tamén apoyarei o imposto ás grandes superficies comerciais. O decía antes, o decía onte no debate, se está apostando polos grandes centros comerciais donde o que vai ali son multinacionais e o noso comercio local, o noso comercio galego queda fora e as rúas das nosas cidades abandonadas e, polo tanto, tamén afecta a hostelería das nosas cidades. Tamén apoyarei impostos sobre depósitos bancarios e os impostos a rebaixa dos impostos de hidrocarburos a revisión da valoración dos inmobles, cuestións que xa están plasmadas en sentenzas e que seguimos igual. Aí incumplen a norma sabendo que van a perder os xuízos e son incapaces de aprobar as emendas que van nese sentido. Como non, apoyarei emendas que coincidimos toda a oposición na devolución dos dereitos laborais dos empregados e empregadas públicas, a tasa de reposición, que se eu non a metín como emenda neste proxecto de lei, iba na lei de orzamentos, e tamén todas as emendas que van destinados a atención a menores. Eu presentaba a menores en centros de internamento para menores e estas que se refiren aos dependentes en centros de maiores. E non entendo cales son esos casos de menores que non poden ser atendidos en centros de menores. Non sei que tipo de menores nos estamos referindo, que problema teñen esos menores para ter que enviálos a outro tipo de centros. Cando, ademais, di que vai o criterio do órgano con competencias en discapacidade, eu creo que en todo caso o criterio tiña que vir por un grupo de profesionais, non un criterio porque o órgano que teña as competencias, sino profesionais que teñen contacto directo con esa familia, con ese menor, e que saben ou poden decidir con máis xustiza que é o que máis interesa. Tamén apoyarei as emendas que van en contra unha de esa fusión sin máis dos concellos como se fora algo natural cando o ámbito natural é a comarca e evidentemente en que inda por riba podan ceder a xestión dos servizos mínimos obrigatorios á cidadanía ás deputacións, esas institucións obsoletas, antidemocráticas e que non ten sentido seguir mantendo en contra da tendencia natural que son as comarcas, que son as áreas metropolitanas que como realmente se está funcionando.
E, como non, aprobar tamén todas as emendas, apoio todas as emendas que van en no sentido de eliminar a disposición final cuarta, que está claro que é unha maniobra para manter o control da radiotelevisión. Xa para rematar, simplemente anuncio que vou pedir por separado a votación da emenda 9 de AGE sobre Reganosa. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario.